tarde, moitísimas grazas por achegarvos hoxe ata aquí a esta chamada que máis que da Asociación Cultural Alexandre Bóveda, que é o espazo que nos acolle. Hoxe está organizada polo Facho, ademais de nós, pero tamén quen nos convida de algún xeito é Sermos Galiza. Entón, vadesme deixar a min que os seus 3 minutos eses de momento publicidade, de acordo, porque creo que é moi importante. Moitos de vos atopastes na cadeira na que estades sentados este pequeno diario donde Sermos Galiza, tal e como coñecemos como semanario na rede, pois sabedes que ten esa idea, buscar 3.000 persoas que aposten por un diario en galego para o ano 2019. A verdade que todas as nacións que queren ter algo de futuro, que queren ter presencia, que queren ter tamén que todas as voces teñan ali cabida e que de algún xeito se poidan ver, apostan aínda nestes tempos polo diario en papel, pensado o caso de Cataluña ou o caso do País Vasco. Por lo tanto, parece importante facer ese esforzo, non? Ser capaces de conseguir esas 3.000 persoas que agora soamente fai falta ese compromiso, non piden nada, tedes aí un folleto, se alguén de vos, porque non nos chegaron para repartir, non o tedes, despois podedes coller este anterior, pero tamén para dar os datos, ou se non podero facer pola rede. Creo que é un sacrificio económico nestes tempos, pero que ben merece a pena para que desde logo podamos facer ese medio de comunicación que será en galego, pero que será sobre todo galego, onde nos podamos ver reflexados no medio escrito. Así que nada, convídovos, parece ser que a cousa está casi, debe faltar pouca xente, non sei se dan premios a 2.900 ou así, pero cada así que non deixedes de facelo. Ben, destas novas publicacións que empeza a sacar Sermos, presentamos hoxe esta que titula Galiza 1968, a consciencia avivada. Algúns de vos que repetides aquí sabedes que fixemos no mes de maio, que hai un pequeno ciclo que nos chamábamos M68, con esa idea de que alguén podría entender que falábamos do maio do 68 francés, mas nós falábamos do marzo do 68. E naquel momento, do marzo do 68 galego, e naquel momento usábamos un lema, nese caso roubado, seica, dunha parede de París, que decía pensar xuntos non, ou pensar xuntas non, empurrar xuntas sí, non? Entón, esa era a idea de que se cadra no pensar somos diferentes, diversos, distintos, e pouco iguais, pero o importante é se estamos dispostos a empurrar, non? A empurrar desde o movimento sindical, o movimento cultural, o ligado ao deporte, o que sexa, non? Empurrar este país buscando tamén camiños, buscando o futuro e buscando o porvenir. As 3 persoas que me acompañan escriben neste número, xa vos digo, dedicado a ese 1968, podemos falar de marzo, pero eles dirán que podemos falar incluso anterior ao propio 68, Pilar Allegue, Enrique Arguindei e Manuel Romero Labarta. Podemos falar de que son 3 coruñeses, aquí a única que non son coruñesas son eu, de todos os xeitos sempre decimos, os da Coruña viñemos de todos os lados, que isto é o bo que se lle pode decir a unha cidade ou a un país. Fixadevos, vos convido, se sodes socios de Sermos o tedes na casa, pero os que non os sexades ou que queirades agasallar, eu creo que é un número bastante imprescindible para coñecer un pasado que estaba de aniversario neste 2018, pero sobre todo como fomos construindo esa idea de que outros fixeron antes que a nós e sobre eles, a veces incluso sin saber deles, somos capaces de construir ese futuro. Dentro de un día ou de 2 días, 17 e 18 de novembro de hai 100 anos, de 1918, facías a primeira Asamblea Nacionalista de Lugo. Se logo alguén de vos quere levarnos aquí o manifesto que sale desa Asamblea, de agasallo, aqueles que queirades, e tamén vos comento que este luz, vamos a facer aí un pequeno ciclo, este luz tenemos aquí a Elvira Varela Bau, a filla de Elvira Bau e de Bernardino Varela, que sempre decimos esa memoria do século, 92 anos,
anos e o conta todo de aquela época. E digo que ese camiñar é sobre os pasos que outros fixeron, non? Fala Pilar nesa publicación dela que estaríamos a falar do 68 en Madrid, dos galegos e galegas que están en Madrid, pero que se cadra non falamos só de 1968, senón de anos anteriores, como eso se vai construindo, e ainda poderíamos ir pois o 58 e falar do Brais Pinto, non? É dicir, esa idea de que outros van construindo e nós sobre eses alicerces imos camiñando, imos abrindo novos camiños, non? E no caso tamén de Enrique Arguindé e de Manuel Romero Labarta, tamén falamos de 68, pero falamos dese 60 anterior e das loitas campesiñas, falamos de Castrelo de Miño e falamos, que para min é unha das cuestións importantes, por eso tamén aquí a presenza da xente do facho, do movimento cultural e o que eso significou neste país, porque a veces creemos que ese M68 é ligado á Universidade de Santiago, que eso tamén é verdade, pero tamén ligado a ese movimento cultural, o ano 61 cando nace o Galo e o facho 63 o facho e logo vira Vigo, Pontevedra, Lugo, non? É dicir, a Asociación Cultural Alexandre Bóveda nace no 76, é dicir, anos despois. Entón, é todo ese movimento que foi capaz verdadeiramente, en realidade, o que o movía era ese que é esquerda, é nacionalismo, pero sobre todo é antifranquismo. Entón, creo que é un número para ler, para saber que fixemos, cal é o papel, aquí se recollen diferentes artigos, o papel de Ortega, pero tamén o papel de outros actores e de todo ese traballo que é fundamental. Hai tamén de Camilo Noia outro dos artigos que me gusta tamén especialmente porque fala das mulleres do 68, porque neste momento, xa digo, neste 2018 vimos incluso publicacións que parecía como se naquele momento só houbera homes ali na Universidade de Santiago e tal. Entón, creo que tamén é importante darlle a voz ás mulleres. Moitísimas grazas por acudir a esta chamada do Facho e de Alexandre Bóveda e graciñas por este número que me parece imprescindible. Manuel, empezaba así. A mí me toca presentar, me presento a revista antes de presentar máis ou menos a Kiki, que foi o que fixemos traballo xuntos. Eso, máis ou menos, creo que por ali, hai máis un ano, faláramos dun tema demasiado así. Si valía a pena as historias que tiñamos nos anos 60, cando estábamos no Facho, cando estábamos no movimento máis ou menos antifranquista que había aquí a traballar, se valía a pena comentar eso. A cosa quedou así. Este ano, tiene aquí que a chamada de Sermos para colaborar en este traballo, chamoume, convidándome a participar, e empezando a discutir o formato que debía de ter o traballo que presentamos. Pensamos, entón, que falar de asociación cultural únicamente, pois, decimos un pouco o que pasaba naqueles momentos, porque ningún movimento cultural e o movimento político estaban entrelazados, non? Entón, por eso presentamos un traballo en dúas partes. Na primeira parte falamos un pouco do traballo que fixemos no Facho e do asociacionismo, e a parte despois, cando nos metimos un pouco máis, dándonos contas do que pasaba na realidade nosa en estudiar, a explicar o movimento político que fixemos. Como sabemos que ningún movimento nace de repente, non é novo, sempre hai e sempre nos une algo a xeración anterior, da que somos tributarios, non? Quisemos tamén dar conta desto. Nos, por sorte, tamén tuvemos de coñecer aquí en aqueles tempos xente que viña de Madrid, que traballei en Madrid, ainda que eran coruñeses, como era Bautista Álvarez, o Raimundo Patiño e Fernando Campos, que traballaban no campo de Bilbao. Entón, quisimos dejar claro que gracias a esa xente, que teñan moitos deles da Brais Pinto, nos axudaron, gracias a eles, podemos nos enseñar a novas xeracións o que fixemos. Vai facer agora un resumen máis grande dos traballos que fixemos no Facho, e que fixemos as asociacións culturales en toda a Galicia. Todo como empezou as clases de galego, como empezou o teatro a través da campaña do peso, como as outras asociacións como a de Vigo tamén fixeron programas de radio e tal.
Iso vai permanecer. Eu o que quería resaltar en ese aspecto foi o significado que tuvo eso. Non é o mismo falar unhas charlas, unhas conferencias que podan dar hoxe en día co que significaba aquel momento. En aquel momento había unha ruptura moi clara entre facer e falar destas actividades significaba unha ruptura co sistema que había. As conferencias, charlas, publicacións sobre todos os temas que llevamos a cabo foi un aspecto fundamental que a mellor se pode olvidar é que produxeron unha ruptura total co estereotipo dominante que había da lingua galega, hasta ahora asociada a estratos sociales baixos ou asociada á lingua familiar e coloquial. De momento que se empezan a falar sobre temas como economía, como jurisprudencia, como desenvolvemento comunitario, etc. Desde ese momento, ese estereotipo burdo quedou roto. Nunca máis se pode, a non ser elementos moi atrasados da sociedade, poden achacar ao idioma galego que é un idioma, vamos a decir, burdo. Desde o momento ten que utilizar xa un racismo lingüístico sutil. Tienen que atacar hoxe en día calquer, incluso os grupos galegófobos non poden, para combatir a normalización lingüística, se ven obligados precisamente a utilizar outros argumentos, como poden ser libertad de elección dos países, etc. Pero nese momento nunca máis se pode utilizar ese argumento tal cando o movimento asociacionista empezou a traballar. Isto é o que para nós significou o traballo das asociacións culturales que empezaron ese ano. Mais adiante se vai unha relación pequena de unha serie de actividades que menos importancia ten as actividades políticas que levábamos aí, que se desenvolto na revista, non falta explicar moito máis, e moita xente que estaba ali xa estando por aquí metida, como aquí amigo Corral, o amigo Nano, o amigo Pancho, que estuvemos todos ali con problemas, e iso é todo o que lle quero para presentar. E depois faremos, ao final, unha pequena nota da historia da pancarta que fixemos no 25 de xulio, da historia e a fotografía. Que tú vais a ver que aí, casualmente, unha compañera do amigo Pancho que está aí ao fondo acudiu aquel día a Santiago con nos e conseguiu sacar aquela fotografía da pancarta famosa que despois fixemos o revelado Vindei e eu, precisamente unha casa que está aí enfrente, encima da cafetería Victoria, que está enfrente, un amigo de Torres. E iso que teño que dicir, por encima, para non beber moito, para dar paso a Vindei para que explique de forma máis pormenorizada o... Sí, de unha maneira moi pormenorizada tampouco, no sentido que non precisa o auditorio presente que se especifique un catálogo de actividades, nin se faga unha análise profunda do significado do movimento cultural nos anos 60 e tal, nos anos da recuperación da loita pola identidade galega. Máxime non se necesita non só por cuestión de coñecemento xa mayoritario que se ten por parte do público que está aquí, como da propia non só existencia naquele momento, consciencia naquele momento, senón a participación. Moitos dos que están aquí teñen participado sobranceiramente nesa recuperación do movimento cultural. Nos puxémoslle o lema, o título a esta pequena visión panorámica da actividade cultural de Un camiño na noite. Camiño na noite porque realmente é unha frase que dá perfectamente
o contido do que estaba sucedendo e ao mesmo tempo entronca con clichés, con ideas, con palabras de orden que temos asumido dos nosos grandes escritores, desde a longa noite de pedra a este verso que pertenece a un poema de Loitieguez, un camiño noite. Entre todos faremos un camiño na noite, dime o corazón e o venceremos. Nos loitemos, o venceremos nós, entronca este camiño que se foi labrando. Un camiño que, como decía Manuel, non nace da nada. Todo ten un baseamento, un traballo, unha sementeira, un froito que van recollendo xeracións posteriores. Galiza, afortunadamente, sabedes que desde o século XIX foi recuperando a súa conciencia nacional e exixindo os seus dereitos como pobo diferenciado no concerto mundial. A idea fundamental, evidentemente, e aínda hoxe repetimos con Castelao, si somos galegos, por obra e gracia da lingua, da nosa lingua, do idioma. Galicia necesitaba defender ese idioma mancado, ese idioma que, como decía Manolo, en aquel momento estaba aínda moi falto de prestixio na conciencia do noso povo, non porque non houbera un traballo anterior impresionante e de creación cultural e científica personificado, por exemplo, na xeración Nós, no Seminario de Estudios Galegos, non, sino porque ese traballo, esa recuperación foi cortada de raíz, foi afogada en sangue e convertiuse Galicia nun verdadeiro camiño na noite, unha noite de pedra. Esa noite de pedra, pouco a pouco se foi forzando, gracias á acción de minorías que nos anos 40, nos anos 50 resistían, que recibían o testimonio, o legado, o envío e o facho de luz que se enviaba desde o exilio americano e desde os currunchos de galegos ao mundo, e pouco a pouco foi mantendo esa conciencia. Non somos conscientes, non o dixo antes, eu, calquera de nós, calquera dos que estamos aquí, que sempre tivemos a idea, o exemplo, o vencello, a amistade de alguén que coñecíamos, de alguén, algún familiar, de algún coñecido, de algún que contaban, que entre medias palabras nos chegou a transmitir o seu legado, o seu exemplo. De feito, bueno, pois, moitos destas persoas facendo un traballo estrictamente cultural, exquisito, delicado e ao mesmo tempo non fácil e mesmo, en algúns casos, perigoso, animaban as novas xeracións a que tomáramos conciencia de que o noso país merecía o noso esforzo, que tiñamos dereitos, que tiñamos unha lingua, sobre todo, que nos vertebraba e que tiñamos que defender e volver a facer que recuperara eso e que se pudera falar de astronomía en galego, de xurisprudencia en galego, de lingüística ou de calquera tema de máis alto contido, de máis alto nivel, e que non volvera a pasar aquilo de que se asociara o galego con unha lingua inculta, inválida para expresar determinados contidos e propia de xente ignorante. Ante eso era bastante frecuente, ainda que estiveramos illados, recuperar esa conciencia e ese quero facer algo. Eu lembro que bueno, unha das cousas que me empuxaba a facer algo era escoitar na radio como unha asociación en Compostela, como universitarios,
unha cousa que se chamaba o galo, empezaba a facer cousas. Pois, con o amigo Andrés Salgueiro, por exemplo, digamos, o xornal de Compostela na noche, non? Que traía, por primeira vez en moitos anos, traía artigos xa naquele tempo en galego, con certa seriedade. Ali veíamos, ali aprendíamos, ali nos reforzábamos. Entón, foi a idea dese labor que se estaba facendo, como o que facía o Galo en Santiago, o que nos animou a crear unha asociación cultural. E este caso é un máis dos moitos que sucederon en Galicia noutros sitios, Lugo, en Pontevedra, en Ourense, en outros sitios foron xurdindo todas esas actividades que se alimentaban, que se axudaban as unas ás outras e se impulsaban. De feito, aquí, algúns dos que estades aquí, participaste na Fundación do Facho, despois seguistedes na universidade, en Compostela, traballando activamente no Facho, seguimos todos no traballo cultural, e no traballo social, e no traballo incluso político, na medida en que se quixo ou se puido asumir. Como decía, máis que un catálogo de cousas que se fixeron, que foi realmente impresionante, se se mira o feito en Galicia desde os anos 61, creación do Galo, 63, creación do Facho, ata a final da década, no ano 69, 70, e poño esa data, digamos, de límite, porque o abano temporal do caderno de Sermos, ese conxunto impresionante de actividades, esas centos de persoas que durante ese tempo deron o mellor que souberon e que puideron na asunción da loita cultural e da identidade deste país, é algo que realmente mereceu a pena e deu uns froitos moi importantes na concienciación do país. É o que facilitou que despois, unha vez que moita xente puido traballar a luz do día, digamos, pois se nutriran asociacións, se nutriran colectivos, foran cada un traballando nos seus ámbitos específicos. O motivo central desta recuperación, desta reivindicación da nosa identidade nacional é, xa o dixemos, o da lingua. Eso fixo que, como é sabido, non faría falta lembrar, ao estar ausente do ensino e ao sermos a maioría dos galegos iletrados na nosa lingua, pois un dos cometidos centrais das asociacións fora os cursos de galego para capacitarnos a nós a ser capaces de expresarnos realmente na nosa lingua. Esa promoción da lingua, da literatura, esa promoción da lingua como vehículo de ensino, como vehículo de cara á normalización lingüística no país, é o que expresaba gráficamente, pois poñer un exemplo nada máis, aquel adhesivo que moitos lembrarán que se puxo nos coches de galego na escola, ou falemos galego, non? Dúas pegatinas, dous adhesivos, un vermello e outro azul, que circularon por toda Galicia e tuveron un éxito impresionante e foron un elemento dinamizador moi importante. Pero, efectivamente, alén da lingua, tamén hai o conxunto da sociedade, da historia, dos currunchos do coñecemento do noso país. Non era secundario o feito de que as asociacións facían excursións, facían viaxes para coñecer o país, porque tiñamos o país moi descoñecido e moi fraccionado. Era o
o reino do localismo e por suposto, de valorar todo o que era alleo, pero non valorar para nada o que era noso. De aí o coñecemento do país, de aí os ciclos de economía, sociedade, todos os ciclos que se foron facendo en todos os sitios. Un gran abano, unha gran oferta de actividades. E das actividades máis, digamos, tradicionais, máis que estábamos en capacidade de facer, como de expresar, de impulsar, de pular novos campos, ¿no? Desde a canción ou a estampa gráfica, aí facemos deses tres eidos importantes que foron a estampa popular galega, que tivo unha importancia moi grande na difusión da idea da recuperación nacional de Galicia, e Voces Ceibes, e estes eidos todos de alguma maneira tamén de vanguardia. Quero tamén lembrar que si ben estamos orgullosos todos dunha tradición que ten séculos e ten importantes fitos desde o medievo hasta os nosos días, sempre nós, como os mozos de hoxe, como as persoas que aínda nos sentimos medio mozos agora, non opoñemos para nada a tradición e a vanguardia. É dicir, xente como, por coller un nome, Pilar falará seguramente tamén del, Raimundo Patiño, pois era un home entroncado na raíz expresiva e nos primeiros trazos creados na pedra polos nosos devanceiros, como ao mesmo tempo un home de a máis absoluta avangarda estética. Tan avangarda foi que Patiño é o creador do, saberédelo seguramente todos, do deseño do logotipo do facho. Bueno, este logotipo do facho é tan vanguardista que aos primeiros membros do facho despistounos moito e puxose así, e aparece así en moitos publicacións. Que pasa? É así porque un facho é o facho da Coruña, é o lume que alumea a torre, e este lume que levanta a súa columna abrindo as mentes, non? Tivo que Patiño decirnos, oye, que era desa maneira, e non tal. As anécdotas sempre son boas para ver e para comprobar que ás veces somos moi inxenos, moi rápidos, pero que non hai problema, as cousas rectifícanse e xa está como hai que facer as cuestións todas. Nada máis, pechar isto, lembrar que as asociacións dentro da súa diversidade e as persoas, todas que participamos dentro da nosa diversidade, tiñamos un gran espírito de constatación de que estábamos no mesmo bando, sustancialmente, por riba de pensamentos distintos que distinguen a toda a xente e que, ás veces, pois, non somos capaces de encamiñar debidamente, non encarreiralas ben, e derivan en cuestións casuais que realmente son tristes e non debían de existir. En todo caso, a vida sempre é así, enfrentamento, conflicto, e o que debemos é de aprender dela e aprender as cousas que, se se fixo algunha mal, tratar de facela ben, e, por suposto, estar moi orgullosos desta Galicia que eses anos deu unha lección de estar realmente orgullosa e de reivindicar sempre, en todo momento, a súa lingua e a súa identidade. Eso creo que
para acabar coa palabra que decía Manolo Romero, hoxe poderase decir que si o galego, que non sei que, pero xa non se dice que o galego non sirve para isto, non sirve para outro. Pódese facer cine, a quen de nós cando tiñamos 15 anos se nos... bueno, eu xa acabo co capítulo de anécdotas e todo o capítulo. Eu recordo, tiña 10 anos e encontrarme diante dun librería Celta, Rúa de San Marcos, Lugo, unha librería que tiña, non eran como agora, eran estanterías que se colgaban na parede, se quitaban e tal. Bueno, e de repente quedo mirando e digo, cancioeiro da poesía céltica, Julius Pokorny, poesía inglesa e francesa vertida ao galego, dicionario galego da rima e galego castelán, a miña reacción, pero salíme dentro de caraico gallego. No, esa sorpresa que levamos, porque en aquel momento a xente non concebía que houbera unha película de cine, longometraxe que leva premios, por exemplo, estou pensando nunha que coñecedes, que chama Docs, pois que está sendo premiada en festival. Bueno, é un camiño percorrido moi grande. Non é fácil, nin será fácil, nin a situación é fácil. Agora hai outras tácticas tan ou máis efectivas e futis, pero tamén estamos nós e tamén sabemos o que fixemos, como se pode facer e como se debe facer. Bueno, xa sabía que eras un neno moi adiantado, porque os dezanos hai que ser moi inteligente para quedar sorprendido por estas cousas. Bueno, eu primeiramente quero dar as gracias a Alexandre Bóveda, a Pacho e ademais a Sermos por contar con nós, non? Por suposto a todos e a todas vostedes que veñen a escoitarnos. Primeiro unha advertencia, e é que isto que escribimos é a nosa historia, unha nosa historia que contamos, bueno, de forma autobiográfica e, por tanto, de forma tamén parcial, non? Pero, efectivamente, bueno, pois somos testimonio vivo de algúns feitos, non? Que desde Madrid, desde esa universidade na que nos coñecimos. Ademais, que nós, en este momento, podemos estar representando algunhas cousas que son moi importantes, pero hai moita máis xente, incluso aquí presente, que podería estar en esta mesa. Bueno, no meu caso, tocoume falar do que vivín, e eu vivín a universidade. A min concienciou unha universidade, falei galego dentro da universidade, sendo de familia popular, pero a verdad que na Coruña houve tamén sempre unha certa tradición dentro do mundo popular, non ligado ao galego, pois non sei se foron movimentos sindicais de traballadoras e traballadoras, por máis que na casa de miña avó se me falaba galego, pero eu fui en Madrid onde me concienciei, pois como gran parte dos colonizados que van á metrópoli e tópanse con unha realidade diferente, tan diferente que aquelo, bueno, pois fai que un se replantexe moitas cousas, non? Ademais, tuve a sorte e a fortuna de que dentro da miña facultade apareceron uns papeliños de que se daban clases de galego no Club Amigos da UNESCO. Bueno, entonces xa, pues, inmediatamente para la FON, e os domingos pola mañán había un seminario de cultura galega que levaban precisamente, fundamentalmente, uns cuantos mozos, unha persoa que daba moita formalidade a todo, que era ben Xosei, pero que era, bueno, un home maior, pero moi novo e con unha gran forza,
para comunicar, para vivir, para sentir. Despois estaba Patiño, bueno, estaba Vicente Vázquez, estaba Valenzuela, recén chegado de Argentina, ademais en un lugar de absoluta liberdade, unha contraposición tremenda con aquel mundo que vivíamos na universidade, onde, por exemplo, na universidade, na universitaria que eu vivía nun colexio maior, non deixaban que un home, bueno, que o teu mozo te levara, por exemplo, co brazo por riba, había guardarse, unha cosa tremenda, non? Bueno, en aquel lugar vivíase un aire e se respiraba un mundo diferente, xa estaba enclavado na zona máis popular e auténtica de Madrid, no barrio de Lavapiés, en Tirso de Molina, e ademais estaba un PC dentro que era o único que había organizado, era a única organización realmente política, non, que se movía. Estaba dirixida por un galego tamén, por Taibo, Rafael Taibo, que, bueno, con non se portaba moi ben, bueno, por lo menos formalmente a mí me parecía que aquilo funcionaba, non? E ali aprendimos e ali coñecimos, dende sempre en Galiza de Castelao, que era o libro de cabeceira, coñecimos economía, coñecimos a lingua, por suposto, a lingua galega, o Ben Xosei, Patiño, Bautista Álvarez. Bautista nos deu unha gran lección sobre a historia, sobre a economía de Galicia, sobre a literatura despois, Valenzuela. Entón, ese foi, claro, un lugar de concienciación e non somente, é dicir, xa era entrar directamente, tal como vos plantexades, efectivamente, o problema da lingua non se pode desvincular dunha posición política, e moito menos en aqueles momentos. Hoxe tamén, o conflito lingüístico nos leva a entender que debaixo de esa permanente negazón do que é a lingua galega para moita xente, hai un problema, bueno, hai un problema político, hai un problema social, hai un problema de non asumir a realidade de un país, non? Porque as linguas son para comunicarse, e se comunica o que se vive, e, por lo tanto, é dicir, a lingua é un elemento fundamental dentro de calquer sociedade, de calquer povo, de calquer realidade. Entón, máis alá da lingua, nós xa entramos a coñecer a realidade da lingua. Unha realidade que para nós, dende o primer momento, era unha realidade, posto que o contexto tamén nos levaba dentro da universidade a pelexar, por exemplo, contra os americanos pola guerra de Vietnam, que para nós era algo que, é dicir, nos entraba por todos os lados, non? É dicir, o povo vietnamita loitando contra eses imperialistas, inda que eran os Kennedy, pero era igual, é dicir, aquelo, despois vivir o que significaba a situación galega, era moi fácil sumar ou comprender que a situación de Galiza tiña moito que ver con estos povos asoballados, con estos povos que tiñan sobre eles un peso imperial, non? A representación do imperialismo tremendo nos anos 60 foi sempre Norteamérica, contra Norteamérica, e os povos, digamos, nacionalistas e auténticos loitadores eran Cuba e Vietnam. Entón, bueno, eso era fundamentalmente a nosa politización e, sobre todo, dentro da universidade. Esta, despois, do Club Amigos da UNESCO, do Seminario de Cultura Galega, foi outra realidade moi fácil de encarnar en todo isto. É dicir, nós tamén tiñamos un país, vivíamos en un país dependente en todos os ámbitos, na economía, na historia, na cultura e, por suposto, no ámbito lingüístico. Entón, a ver, aí era, como estudante, tiñamos, por un lado, o noso compromiso como estudantes, que, bueno, había que estudar, e ademais de estudar, pois había que, foron anos de gran revolución estudantil. Eu explico aí que sempre me preguntei por que había o protagonismo dos estudantes, por que había un protagonismo tan grande do estudantado en ese tempo, non? Por suposto dos obreiros, sobre todo dos metalúrxicos,
no País Vasco, en Cataluña, en Vigo, posteriormente e tal, pero dos mineiros asturianos. Que pasaba? Realmente foi como uns anos en donde hubo como unha incipiente apertura económica que o Estado permitiu o acceso de clases e de xentes populares á universidade a través de becas. Entón, non foi o estudantado do franquismo máis duro, dos primeiros anos do franquismo, sino que a partir de mediados dos 60, fundamentalmente e tal, o estudantado era un estudantado tamén un pouco diferente do que poida ser o dos anos 50, que era máis elitista, que o de 60. E foi un movimento moi popular, moi numeroso, o do estudantado, e que fixo, desde logo, que o franquismo tuvera que poñerse duro novamente. Se crea o Tribunal de Orden Público, e é un tribunal que fundamentalmente se dedica a, é dicir, contra os políticos, pero contra obreiros e, ademais, contra o estudantado. En ese momento é cando son as grandes folgas na Universidade de Madrid, estudiei en Madrid, pero os cataláns tamén iban moi adiantados en estas loitas, en estes conflictos. Creouse un sindicato de estudiantes, o SDEU, o Sindicato de Estudiantes Democráticos de Madrid, e viñeron os cataláns a decirnos, que eles tamén xa o fundaran nos anos anteriores, nos explicaron aquilo que era, e se organizou dunha forma máis ou menos clandestina para ir contra do seu. Algúns dos catedráticos e dos profesores que nos daban clase, pois apoiaron as reivindicacións estudiantís, que eran ir a favor da libertade de expresión, a favor en contra do franquismo, en contra dese peso da dictadura, e foron expulsados. No meu caso, que estudiaba filosofía, pois expulsaron a López Arambure, expulsaron a García Calvo, que era de grego, pero como eu gustábame moitísimo o mundo grego e a filosofía grega, asistí ás clases de García Calvo. García Calvo estuvo durante un ano e pico, acudindo a toda canta asamblea podía, subíndose por os sitios máis estranos que tal. Pois expulsan a García Calvo, expulsan a Tirno Garmán, expulsan a Sacristán, en Barcelona, e a universidade queda desarmada, porque al lado deso están os axudantes, está Muguerza, está Javier Sádava. Tamén como estudiante en aquel tempo estaba Javier, el outro Xavier, xa se me olvida o nome porque non quero ni nombrarlo, pero... Sádava era xa profesor, pero Sabater tamén era estudante do último curso de filosofía e tal. Entonces, claro, eu como estudante estaba participando dese SDEU dentro da miña facultad, pero logo os domingos e os sábados ali se vivía outra realidade que era a realidade galega. Tamén en ese momento se crea un inicio, un xermen de reunirnos vascos, galegos e cataláns e tal, que era o Comité das Nacionalidades, pero como todo era tan clandestino, aquilo era unha cousa que ni siquiera os nomes da xente coñecíamos, salvo unha ou dúas persoas que si dábamos o seu nome, incluso a súa casa e demais, pois a irmán de Soledad Puerto, que é la que suena, pero la Ana era unha gran compañeira e ademais, sempre deixaba a súa casa para reunións e demais. Entón, claro, esa realidade no mundo madrileño formou a un montón de estudantes que viron desde Madrid unha Galiza completamente, digamos, dependente, abandoada e, digamos, que hasta sin futuro. E esta xente, moitos dos que participamos en ese seminario de estudos galegos, no regreso a Galiza, é dicir, aí foi o xermen, digamos, da UPG, da Unión do Pobo Galego, como un frente patriótico no que estábamos todos sin saber moitas veces ni siquiera
que tuviéramos, que estábamos, non? É dicir, porque loitábamos ou facíamos algún tipo de accións pequenas, conferencias, folgas, non folgas, as manifestacións que moitas veces convocaba ou facía o PC e nos participamos como en elas. En ese lugar formouse moita xente galega, moitas mulleres e moitos homes que de regreso a Galicia, pois que en algunha medida levantamos o Movimento Nacional Popular Galego, o que foi a Asamblea Nacional Popular Galega e o Bloque Nacional Popular Galego. Bueno, non vou falar máis porque é preferible que si queredes entremos en un diálogo e podemos responder a